Encontro que todo o mundo agardaba, ese Racing de Santander, Racing de Ferrol, duelo directo entre os dous primeiros clasificados e un duelo directo que se decidiu no primeiro minuto de partido. Probablemente polo xogador ou por un dos xogadores máis determinantes que hai na categoría, por Koné, e o Racing fai moito isto, Tito, esas saídas en tromba e adoita marcar sempre nos primeiros 10-15 minutos. Neste partido tan importante marcou no primeiro minuto. Sí, ademais decantou, a forza do Sardinero é impresionante, que teñen que xogar con eso, con ese matiz emotivo e ao final sacaron o partido. E o que é impresionante é como xogan, todo o equipo xoga derrador dese dianteiro, Koné, que o ano pasado en segunda división nin tan sequera era o eixo do equipo. Quero dicir, non era o dianteiro centro, era un xogador de banda. Sí, pero as categorías están para algo. Entón... E esta, perdón, Tito, é outra xogada que ou dúas xogadas que marcan o partido. En 4 minutos, dous cartóns amarelos para Antonio. No primeiro parece que non hai queixa, non? Nin sequera el se queixa, pero este segundo... O segundo, sí, é máis dubidoso. E en inferioridade numérica... Que minuto era? Era o minuto 34. Que era moitísimo tempo por diante, claro. E así tivo que xogar o Racing. Ainda así veremos que o Racing tivo ocasións para facer o gol do empate. Tamén é certo que o Racing de Santander tivo as súas, como non con Koné, pero ocasións o Racing tivo. Esta xogada longa con Manu Barreiro, Rubén Comesaña e a pique se está de rematar Víctor Vázquez. O Racing de Ferrol mantívose grazas ás paradas de Camacho. Esta foi realmente extraordinaria, aí sacando unha lúa prodixiosa, o disparo de Iñaki, e o Racing de Ferrol puido empatar contra o final con esta ocasión de Manu Barreiro. Deixan esa volea complicadísima que marchou a Rentes do Pau. O final 1-0, o Racing que segue segundo, é a boa noticia, pero ollo que se escapa o Racing de Santander. 5 puntos agora de diferenza entre os dous.